Benvidos e benvidas ao Museo de Pontevedra. Para participar nesta xornada, Alfredo García Alén, a vida, a obra, o museo, que organizamos con motivo da conmemoración do centenario do seu nacemento. A enxente trayectoria, o prestixio como historiador e investigador nos eidos da historia, da arqueoloxía, da numismática ou da etnografía, así como polo seu labor en defensa da salvagarda do patrimonio cultural galego, sería suficiente motivo para dedicarlle a Alfredo García Alén esta xornada. Pero para nós, para o museo, é tamén unha obriga, e é unha moi feliz obriga, pois de ben nacido de ser agradecidos don Alfredo, que para nós é don Alfredo, con a vida inseparablemente ligada a esta casa, foi un dos grandes nomes que co seu traballo e dedicación contribuíron a facer posible o museo que hoxe temos. Aquí ingresara Alfredo García Alén aos 14 anos da man de Figuera Valverde cando estudaba no instituto, sendo o primeiro alumno colaborador do museo, unha figura que se inauguraba con ele, que tenía un longo percorrido e había de ser pioneira no Estado. Despois, García Alén sería conservador, secretario e director do asunto, o cargo que ostentaba en xaneiro de 1981, cando morre prematuramente aos 57 anos. Mestre, licenciado en Dereito e doutor en Filosofía e Letras, a súa labor investigadora foi enxente e recoñecida como pioneiro nos estudos arqueolóxicos e etnográficos, pero non tanto o enorme traballo que realizou no museo, onde a súa pegada é inesquecible, aínda que sempre é nun segundo termo, a carón dunha personalidade forte e sobranceira como a de Figueira, el queda sempre nun segundo plano público, aínda que gozando da plena confianza de don Xosé, elevou durante moitos anos a xestión diaria do museo. Todos nós, aínda que, como a min, non chegáramos a coñecelo, sabemos do seu enorme esforzo feito durante máis de 40 anos, a través da súa letra pequena, entrelazada e redonda, que aparece no libro de rexistro, nas fichas manuscritas da catalogación de fondos, nos dosieres das exposicións, nas memorias anuais ou nas copias das cartas que ele enviaba como desde os seus postos de responsabilidade. Tamén, a través das fichas manuscritas, moitas veces en papéis reutilizados para forrar en tempos de escaseza económica, nas que apuntaba os testemunhos, as informacións que recollía en traballos de campo sobre prehistoria, folclore e tradicións galegas. Un auténtico tesouro para a antropoloxía sociocultural de Galicia, que o fixera un mestre tamén neste campo. Docente nas aulas do instituto, foi no tamén no museo, onde na etapa previa á institucionalización da arqueoloxía formou a unha manchea de alumnos, un equipo heteroxéneo de investigadores, profesionais e aficionados aos que integraba nos traballos de catalogación de patrimonio arqueolóxico en as excavacións que fai por aqueles anos, como por exemplo as da Lanzada nos anos 60-70, aínda que parece que ahora se redescubriron, ou tamén nas subacuáticas. Tras a súa morte, a súa inspiración levou a un grupo destes discípulos nos que deixou unha profunda pegada de admiración de agarimo, que algúns deles nos acompañan hoxe, a crear o grupo arqueolóxico Alfredo García Alén, creado dentro do Servicio de Arqueoloxía do Museo de Pontevedra, e do que Antonio de la Peña, continuador do seu traballo, e co que García Alén firmara o libro Grabados Rupestres da provincia de Pontevedra, foi o seu primer presidente. Tamén recordo o seu labor docente, crearíanse no museo premios e bolsas para estudantes que levarían o seu nome. De todo isto falarán os ponentes desta xornada, aos que agradecemos moitísimo a súa colaboración. Con eles teremos a sorte de acercarnos ás múltiples facetas de don Alfredo a través de testemunhas de primeira man, pois a maioría
o coñeceron personalmente, foron alumnos seus e mesmo o sucederon nos seus cargos. Son os ben queridos Carlos Valle, que será o que iniciará a xornada, que ata 2018, ben sabido, foi director deste museo, pero que sucedera a morte de García Alén, o sucedera no museo como secretario e como y ademais tamén como director adxunto. E o caso tamén de Xosé Fuentes, que foi o último secretario deste museo e que foi tamén o seu continuador no campo dos estudios etnográficos. Tamén Antonio de la Peña, que xa citei, e que foi hasta aí pouco, un par de anos, conservador de fondos arqueolóxicos do museo. Temos tamén con nós a Mateo Fontán. Mateo, por motivos obvios de idade, non coñeceu a don Alfredo García Alén, pero que vainos a ver o seu testemunho da influencia de García Alén nos novos arqueólogos, na xente nova, e a él ademais tamén nos poderá transmitir a gran influencia que él tivo en nos traballadores do museo, en concreto, que él coñece moi ben, en concreto a través do seu pai, o noso recordado José Manuel Fontán, Chicho, que de seguro, si non tivera tamén partido prematuramente, hoxe estaría aquí con nos. Contaremos tamén coa colaboración de outros dos alumnos de García Alén, Xosé Carlos Sierra, conservador e exdirector do Museo Etnolóxico de Rivadavia, a quen quero agradecer o seu interese na celebración desta xornada e moi especialmente a súa boa disposición a participar hoxe aquí, a pesar de estar pasando por uns momentos difíciles personais. Tamén o arqueólogo e historiador Ramón Patiño, membro do Instituto de Estudos Vigueses, que foi tamén presidente do Grupo Arqueolóxico García Alén. Pola tarde remataremos a xornada con unha mesa redonda entre todos os participantes, que será moderada por outra querida compañeira do museo, Ana Barbazán, bibliotecaria xubilada, aínda que a min gustame chamar de emérita, que tamén formou parte do Grupo Arqueolóxico García Alén. Non quero rematar a miña presentación sin agradecer agarimosamente a familia de don Alfredo García Alén, que nos acompaña, e tamén a súa colaboración e a súa comprensión por ter retrasado uns meses esta celebración. Antes xa de deixar a Carlos que comece a súa intervención, solo comentar que cando el remate, será sobre as 12, teremos unha media hora de descanso e hai na planta primeira un café para os asistentes. Moitas gracias. Bueno, moi bo día. Comezo por felicitar ao Museo de Pontevedra pola organización deste seminario, deste coloquio, que entendo resulta particularmente oportuno para conmemorar o centenario do recén cumplido nacemento de Alfredo García Alén. Xunta esta felicitación, eu quero tamén agradecer privilexio que se me confire de pronunciar a conferencia inaugural deste seminario, deste coloquio, incluso case atrevo-me a decir deste congreso, porque visto o perfil dos relatores e o contido das intervencións, creo que merece case o nome de congreso. Como digo, agradezo pola estreita relación que eu mantiven con él desde un punto de vista, en principio, puramente persoal, tamén profesional, evidentemente, pero hai datos
que creo que paga a pena salientar nesta miña intervención, que son unhas determinadas circunstancias que creo que son moi, moi especiais na relación da súa persoa comigo e con meu entorno familiar. O Cerdo pertenceu á mesma xeración do meu pai. O Cerdo nace no ano 23 e o meu pai foi no ano 21. Son datas, bueno, foron amigos, tiveron unha moi estreita relación, pero son datas que creo que desde un principio hai que ter en conta, porque non hai moito tempo aquí celebramos unha xornada para conmemorar o centenario da creación do Seminario de Estudos Galegos. Reteñamos esa data 23 como punto de referencia do que tamén eu pude decir. O Cerdo, por outro lado, era natural da Seca. Eu pasei os primeiros meses da miña vida en Salcedo, pero cando aínda non tiña un ano, os meus pais trasladáronse a vivir a Seca, a aproximadamente 60-70 metros do Soar dos García Lén. Teño esta fotografía que documenta o lugar onde se achaba a casa familiar dos García Lén. Non entro a considerar, porque non teño competencias en materia de urbanismo e de edificación na cidade de Pontevedra, pero ese adefesio que se construiu nun lugar onde xunto a casa dos García Lén había unha preciosa construción con patín que merecía case, creo que sen ninguna discusión, a declaración de bien de interés cultural, pero as cousas son como foron, non como un quixera que tivesen acontecido. E hai un dato que non me resisto a esquecer ou a non comentar aquí. Don José Filgueira era de familia vinculada coa parroquia de Mourentes. Está enterrado no cemiterio de Mourente. Alfredo García Lén era da Seca. Eu, con 10-11 meses, ou desde que tiña 10-11 meses e ata que cumplín 30, vivín na Seca. E Ángel Estilbe, actual directora do museo, por vía paterna, ten tamén o seu soar na Seca. A metade de camiño, máis ou menos, entre a que foi a miña casa familiar e a casa dos García Lén. Algo terá a Seca para que de aí procedan tantas persoas relacionadas, por un lado, co mundo da investigación humanística, pero tamén, sobre todo, co Museo de Pontevedra. Eu tiven tamén outra relación de tipo persoal con Alfredo García Lén a través de contactos coa súa familia, e de feito información sobre o que era a diagnose da súa enfermidade tivea por un sobrinho seu, por Xosé Ramón Chantada, compañero meu de instituto e compañero de facultade. Por lo tanto, como ven, son moitos puntos de contacto con Alfredo García Lén e a súa familia. Alfredo tivo unha formación excepcional. Por un lado, estudou magisterio, un tipo de estudos que él recibe, para decirlo así contundentemente, por vía familiar, por tradición familiar. Seus pais, María e Alfredo, os que coñecín personalmente, foron figuras esenciais nos ambientes educativos de Pontevedra no tempo en que desenvolveron o seu labor como mestres. E digo isto porque Alfredo foi tamén mestre. E quero reivindicar a figura de súa como docente, como mestre. Foi un docente excelente. E algo que creo que todos os que o coñeceron ou que os que o coñecimos significamos ou impulsamos del, que
a súa convicción docenteira de tal envergadura que non lle importaba quen era o contertulio. Sabía poñerse á altura daquela persoa con a que estaba falando. Federico Cifuentes foi o primeiro presidente da Deputación cando se recupera a tradición democrática na Constitución das Corporacións Provinciais. Era docente, era inspector de educación. E no texto que nun dos números dedicados a él na revista do museo, un texto que él escribe, di que foi docente fora das aulas. Real, absolutamente real. Como comentaba, sabía poñerse á altura da formación da persoa co que falaba e sabía transmitir os seus coñecementos. E que como dicía Federico de Fuentes, como comentaba, foi inspector de educación. Non era unha persoa que falaba por falar, senón que falaba a partir de contactos que estivera con él antes de acceder á presidencia da Deputación e que comprobou evidentemente despois. Pero ese mundo da educación está moi presente na súa familia. Tres das súas irmás, quédame unha dúbida que non sei se Carlos, o fillo que está por aquí, me pode ratificar. Inés, evidentemente, sí. María Rita, sí. E Celia tamén. E esta máis podo documentar en primeira persoa porque fun alumno. Ven na academia que ainda que se chamaba Colexio Santo Tomás, en Pontevedra era conhecida como Academia García Lén, ou no instituto, caso de Celia, que foi a miña primeira profesora de francés, pero eu creo que Margarida tamén tiña formación como docente. En calquera dos casos, pais docentes e tres irmáns docentes, eso fai que esa capacidade para transmitir, digamos que, a recibirse xa desde prácticamente o seu berce. Pero foi tamén licenciado en Filosofía e Letras e licenciado en Dereito. Non chegou a culminar a súa tese de doutoramento, aunque, ainda que, en máis dunha ocasión eu falei con él, ou mellor dito, él falou comigo, comentándome que, de feito, este libro que temos, xa capa temos na pantalla, materiais, vou non ler co título que ten, materiales para la Carta Arqueológica de la Provincia de Pontevedra, que finalmente apareceu publicado polo museo como tal, que en realidade debería ter sido a súa tese de doutoramento. E tamén, de algún xeito, a súa contribución á realización desta obra, a alfarería de Galicia, realizada polo seu irmán Luciano, na que se foi constar na ficha técnica, vexando vostedes aí, onde aparece, a parte da catalogación arqueológica artística de Galicia, que realizaba o Museo de Pontevedra, ponse a colaboración especial de Alfredo García Lende. Calquera destas obras podía ter sido unha tese de doutoramento merecedora da máxima cualificación, sen ningún xénero de dúbidas. Teñen aquí agora unha fotografía para ilustrar outra das súas facetas. Falaba ata agora da súa vinculación co mundo do ensino, onde se ve o seu interés por potenciar o colectivo, por desprenderse, por ser sempre un libro aberto fronte ou puramente personal, pero no seu currículum resulta esencial, evidentemente, a relación desde moi cedo, desde datas moi temperas, co Museo de Pontevedra. Foi, inicialmente foi alumno colaborador, foi despois secretario, finalmente director adxunto. Prácticamente toda unha vida dedicada a esta institución. Teño esta fotografía porque recolle os tres edificios
Castro Monteagudo aquí, onde, por certo, foron do, impartieron aulas, impartieron clases os seus pais, o García Flórez e logo o Fernández López nos anos 60, son os tres edificios que durante a súa vida el puido concretar, puido colaborar en relación coa súa dedicación a tarefas diversas do Museo de Pontevedra. En canto a formación, quero tamén significar a importancia da docencia na súa vida profesional. Teño, por un lado, o Instituto Valle Inclán, porque é onde él se forma, pero onde imparte aulas neste outro instituto. Non é o edificio Sánchez Cantón actual, senón o anterior, que, como saben, tivo un problema, estaba prácticamente a piques de afundirse, de derrubarse, por un problema de filtración de augas, pero é o instituto no que eu cursei sexto de bacharelato e preuniversitario. O actual está máis próximo á avenida de Raíña Victoria, pero o que sí destaca nese labor como docente Alfredo, a marxe da tradición, é que todos os que o conheceron, todos os que o conhecimos, podemos decir del que foi un excelente docente, non son as aulas. Eu non podo falar desde o punto de vista das aulas, pero sí desde o punto de vista do museo, de persoa que asistía a conferencias súas, o que ia debíase de catálogo con el, debíase de catalogación. Era, se se me permite esa expresión, era como un libro aberto, era un gran comunicador cun dato revelador da súa personalidade. Sabía poñerse á altura do seu interlocutor. Eu teño asistido a conversacións en épocas de excavación na lanzada, na tasca, e utilizo tasca no sentido máis noble da expresión, non como algo peixorativo, senón todo o contrario. En etapas de excavacións na lanzada, onde daba gusto ver o que lle explicaba aos parroquiáns sobre as excavacións que estábamos desenvolvendo neses momentos no xacemento da lanzada. Foi tamén profesor, como que nos estaba indicando, no instituto, e tamén neste instituto, e tamén en algún tempo no instituto foi profesor na Xunqueira e na escola de magisterio. Ten aquí o edificio Castro Monteagudo, por lo que antes indicaba, como edificio fundacional onde deran clases seus pais. Outros moitos cometidos que creo que paga a pena significar. Foi, como xa comentei, concelleiro e alcalde, ainda que por pouco tempo, pero foi alcalde no Concello de Pontevedra. Tivo parte do seu labor tamén en relación co Centro de Protección de Menores, e un dato non menor no seu currículo, na súa trayectoria: os labores de protección e defensa do patrimonio. Foi membro de comisións de patrimonio e, aínda que por moi pouco tempo, tamén chegou a ser director xeral de patrimonio da Xunta de Galicia, ou colaborador tamén do Instituto Padre Sarmiento de Estudos Galegos. En todo isto, desde o punto de vista da formación, da súa biografía, da súa trayectoria. Que dicir da súa actividade intelectual? Eu creo que, se afrontamos como un todo ese labor seu, está marcada, significado, por tres fitos ou por tres datos, como queiran. En primeiro lugar, polo ano do seu nacemento. Naceu no ano 23. No ano 23 nace o Seminario de Estudos Galegos, e un dos seus fundadores, hai meses tivemos a oportunidade de comentarlo aquí, nesta sala na que nos encontramos, un dos fundadores, dos participantes desa xeira fundacional, foi Xosé Filgueira Valverde. Isto por un lado. En segundo lugar, o feito de que traballase no Museo de Pontevedra, de que o esencial
da súa trayectoria profesional se desenvolvese no Museo de Pontevedra. Eu aproveito para facer alusión a algo que nesta sala, neste edificio, comento con moitas ocasións, é que se existise no Diario Oficial de Galicia sobre o papel un Museo Nacional de Galicia, non había que poñelo en marcha, simplemente había que outorgarlle esa denominación ao Museo de Pontevedra, un Museo de Pontevedra que tivo no seu proceso fundacional a figuras tan importantes como Castro San Pedro, como Sánchez Cantón, como Figueira Valverde, e tamén como secretario durante moitos anos a Alfredo García Lén. Eu creo que esas figuras, o que son as súas coleccións, o seu crecemento contido, a súa actividade didáctica, as distintas e de moi diversas actividades de programación que o fan este museo merecedor do nome que acabo de indicar, que en ocasión se invoca sen que se recoñeza a paternidade da expresión. E un terceiro aspecto que sí me interesa destacar de Alfredo, de algún modo reiterando datos que xa comentei, que a importancia do seu entorno familiar en relación coa docencia, a súa capacidade de comunicación era realmente prodigiosa, sabendo poñerse sempre a altura de quen era o seu contertulio. Da culminación de todo o que veño de comentar ata agora, da idea a súa bibliografía, unha bibliografía sorprendente, publicada no tomo 37 da revista do Museo, ten únicamente 64 entradas, pero unha bibliografía que explicita pola súa diversidade a súa formación. Esta é unha fotografía dunha das páginas desa bibliografía que se recolle no número da revista, e poño como referencia da diversidade o que figura na capa dos dous números da revista a El Consagrados. Este é un Mesa Noia de Pon, Memoria de Alfredo García Lén, e recolle de traballos de prehistoria, de arqueoloxía e de antropoloxía cultural. E o segundo, que é este, historia, biografía, arte, filoloxía, museoloxía. Para a capa, para a ilustración deste número, elixiuse moi certeiramente esa imaxe. É o Carballo de Santa Margarida, da autoría de Enrique Campo. Detrás da elección de quen realizou ese debuxo hai toda unha trayectoria, toda unha tradición, toda unha reivindicación dun pasado en relación con o Museo de Pontevedra e é a Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra. Eso está situado esta capela na parroquia de Mourente. Na parroquia de Mourente áchase, insisto, a parroquia natal de Alfredo García Lén, áchase ese edificio, o pazo familiar de Frei Martín Sarmiento en Santa Margarita, onde aparece ese epígrafe instalado por decisión ou promovido para a Sociedade Arqueolóxica, onde se recorda esa circunstancia. Non entro a considerar o planeamento que permite que a carón dun edificio simbólica, históricamente tan importante como que estou comentando, se levantase no seu momento. Non hai tantos anos un edificio destas características. No que atinxe a esa bibliografía son un total de 64 entradas. Poderemos dicir, é un número curto. Sí, curto para o que sabía, sobre todo para o que él podía
ter escrito, porque sabían desde a prehistoria ata a contemporaneidade, sabía absolutamente de todo. Era, eu comentei que nace no ano en que se funda, se crea o Seminario de Estudos Galegos, era, e utilizo aquí unha expresión que tomo prestada de don José Filgueira Valverde. Cando alguén sabía de moitas cousas, dicía, é como a nos, un home do seminario. Pois Alfredo era, como a él, un home do seminario. Nesa bibliografía que ten, como comentaba, 64 entradas, o que aí se recolle non ten desperdicio. Ningún campo do que poderemos chamar investigación humanística que foi alleo. Teño que dicir tamén que Alfredo foi, repítome, ideas que xa comentei, unha persoa máis de falar que de escribir. Poucas veces esa expresión de fulanito fala, ou menganita fala, como se fose un libro aberto. Se concreta tan xustamente como no seu caso. Falou en lugares moi diversos sobre os temas máis dispares. Eu teño asistido, como xa comentei antes, a disertacións con xente da lanzada realmente memorables, e o que si farei agora será para que vexan que é certo o que lles estou comentando, o que de diverso hai na súa producción. Teñan aquí, para empezar, tema puramente histórico, noticias sobre o ejército francés en Cangas, son publicacións aparecidas na revista do museo, un catálogo da exposición promovida polo museo sobre Casto Méndez Núñez. Aquí teñen máis, no ámbito máis da biografía, sobre a familia de don Casto Méndez Núñez ou a biografía de don José Filgueira Valverde escrita para a Gran Enciclopedia Galega, que é da súa autoría, como a biografía de Manolo Quiroga publicada na revista do Museo de Pontevedra. Pasamos a continuación ao mundo da arqueoloxía, ao mundo, neste caso, dos grabados rupestres. Antonio, non me vou meter a falar deste libro porque supoño que na túa intervención, Antonio de la Peña, está por aí, supoño que esta tarde, despois, a continuación, cando fales, que algo vas decir deste libro que marcou un antes e un despois na aproximación ao coñecemento ese tipo de manifestacións que tan ben significan o noroeste da Península Ibérica. E o mesmo aporto datos para que se vexan tamén o mundo romano, estando da era a Cursus en Santa María de Curro, unha nova necrópole. Hai tamén traballos seus sobre arqueoloxía alto medieval, sobre cemiterios alto medievais, non digamos inventarios de carácter xeral. Este modélico se publica na revista do museo sobre San Xenso, incluindo as parcelas arqueolóxica artística. E que decir, como pontevedrés, da súa dedicación, da súa investigación sobre a iconografía e culto da Virxe Peregrina. Non poño especificamente un traballo seu, cito, recollo a capa, exhibo a capa deste catálogo, que foi unha contribución a un ano santo, unha exposición monográfica sobre a iconografía e culto da Virxe Peregrina, onde na bibliografía e nas fontes de información utilizadas para a súa conformación, as referencias a Alfredo García Lén son constantes. E tamén, en relación con este mundo da antropología, cito esta obra que tamén me sirve para ver como se pode mesturar a análise dun artista, dun creador, co contido do tipo de obra sobre a que está traballando. Este é un libro onde o seu texto é curto, un par de páxinas, pero paga a pena lelo, non só pola
contundencia das súas afirmacións sobre a significación dos cruceiros petos de ánimas e santos, senón tamén sobre a maneira de traballar, sobre a poética creativa dun artista tan vinculado a Pontevedra e tan querido polos que temos algo que ver con o seu de Pontevedra, como Pepe Conde Corval. Tamén en relación con este mundo da antropoloxía, desde o punto de vista máis diverso está a súa análise de vocabulario dos canteiros recollido para a Sociedade Arqueolóxica. E remato con este libro que, de algún modo, simboliza o que foi o seu interés polo mundo popular, pola esencia, pola entraña co que máis e mellor nos significa Galicia. Que este libro difundido inmediatamente despois do seu pasamento, aínda que, como é obvio, todo o traballo de conformación, obviamente de recollida de material tamén, pero de preparación de libro, estaba todo feito antes do seu pasamento, pero acabou aparecendo impreso inmediatamente despois, que polo tema creo que unha das mellores homenaxes que se poden facer a unha persoa que dedicou toda a súa vida ao Museo de Pontevedra, a Pontevedra como cidade, a provincia de Pontevedra, pero de todo a Galicia que como colectividade diferenciada, como foi Alfredo García. Vale. E por a miña parte todo isto, de isto é todo. Moitísimas grazas pola súa atención. Bueno, bo día a todos e todas. Quero comezar agradecendo ao Museo de Pontevedra, na figura da súa directora, Ángeles Tilbe, o convite a esta xornada alrededor desa figura tan especial, non, que é Alfredo García Nén. Bueno, sempre digo un pouco o mesmo, non? Eu, dende cativo, sempre teño asistido ás conferencias do museo, aos múltiples actos alrededor do noso patrimonio, da nosa cultura, de cando se facían aquela no edificio Fernández López. E teño gozado moito estando aí sentado, que é onde se está ben e onde se aprende, non? Cantas veces non terei escoitado eu a que me precedeu vos aquí, a don Carlos Valle, ou os amigos Xosé Fuentes Alende, Antonio de la Peña Santos. Cantos traballos non teñen entrado na miña casa de Ramón Patiño, José Carlos Sierra, traballos que me axudaron a penetrar nese apaixonante mundo da arqueoloxía e tamén da antropoloxía. E como non, que dicir da mellor moderadora do mundo que poderíamos ter hoxe para esta xornada, ben querida Ana Barbazán, que tantos anos bibliotecaria desta casa, non? Hoxe son compañeiro de mesa de todos eles e síntome moi, moi honrado por isto. Precisamente a Carlos Valle voulle roubar unha chanza, voulle tomar prestada unha chanza que ás veces deixaba caer na presentación dos actos do museo, e que os meus compañeiros de mesa de hoxe son uns auténticos impresentables, mas no senso de que non precisan presentación, pois as súas carreiras falan sobradamente da súa valía. Ademais, son xente que son profesionais que trataron como amigo a don Alfredo, do que poden falar con coñecemento e autoridade. Eu non coñecín a Alfredo García Alén. Sabemos que a súa tempera morte chegou en 1981, e eu aínda non nacera. Entón, que fago aquí? Bueno, certo é que polo centenario da súa nacenza escribín algúns artigos de divulgación ensalzando un pouco a súa figura e legado. Diríamos en termos futbolísticos que abrín un pouco a lata, mas é verdade que aínda que non o tratei, non o coñecín, para min a figura de Alfredo García Alén resultame familiar dende moi novo. Eu crecí nunha casa onde se falaba de Cote de García Alén, Antonio de Ozola, Filgueira Valverde, Basanta, etc. Do meu pai son devedor, entre outras cousas, de inocularme o becho
polo amor ao Museo de Pontevedra e as xentes que a fixeron posible. Cando comecei a interesarme un pouco pola historia, arqueoloxía, arte e as demais disciplinas, o nome de don Alfredo seguí pronto á palestra. Meu pai guiou-me polos seus traballos e polas súas propias experiencias, porque el sí que o tratou nos seus moitos anos que votaría nesta casa. Falaba del con admiración e contaba algunha que outra anécdota. Tamén lembro, por exemplo, que sendo como era don Alfredo moi aficionado ao tabaco, pedía que o cubriran un minutinho mentre botaba un pito no medio do seu cuantioso traballo diario, e ao pouco non era raro que chegara Filgueira todo nervioso preguntando: E Alfredo? Non sabemos, don Xosé. Isto fala daquel outro museo familiar, un tanto lonsano, e desa extraña parella que eran Filgueira e Alén, dous todos terreos do traballo, dúas bestas do labor. Isto ratificaremelo máis adiante, alén do que xa nos contou Carlos Valle. Mas se hoxe estou aquí, sentado, gustaríame pensar que porque estou a representar, en certo sentido, que unha persoa e o legado dun profesional non morre cando deixa este mundo. Perdura máis aló e reencarna nunha influencia latente en futuras xeracións. Eu son un agradecido, agradecido á laboura e ao xeito de quen trascende, e a vista está que don Alfredo García Alén trascendeu. Quero representar a gratitude do bo facer e a entrega dun home que, privado da vida que lle restaba, trascendeu. Coido que as novas, no meu caso nas xa non tan novas xeracións, debemos e merecemos lembrar e tamén participar dunha xusta homenaxe. O meu meirán de agradecemento é para Carlos García Alén Acosta. Sen eles ou a súa axuda, imposible estaros aquí. Diante de todos vostedes. Grazas á familia por todas as facilidades, máis grazas, Carlos, por la túa aportación en todo canto te puiden solicitar. Hoxe son unha prolongación do orgullo que o teu pai sentiría por ti e os teus irmáns, e ao cabo, permítenos afondar na súa faceta máis persoal. Porque diso veño a falar. Rodeado de como constatado, como xa dicen, de tanto profesional que desglosará o seu perfil cultural, o meu cometido pretende ser unha sucinta visión biográfica de Alfredo García Alén, salpicada polo gozo da anécdota e a humanidade que puiden descubrir nas conversacións tan valiosas mantidas, principalmente co seu fillo. A máis, traerei aquí semblanzas de don Alfredo por parte de persoeiros e investigadores que deixaron por escrito, todos eles sinceros corresponsais da influente figura, alo menos no seu momento, de García Alén. Con todo isto, pretendo estar un chisco a altura dun acto que xa como o pai barruntábamos que tiña que ser xusto e necesario, xusto para agardar a memoria dun gran home, necesario para non esquecer e valorarmos os vieiros achados da nosa cultura. Unha presentación en PowerPoint que voulle xa dar. Pois acompañará o meu discursiño, non? Novamente, grazas a familias polas persoais importantes testemunhos gráficos que imos ver. Vale, pois comecemos. Alfredo García Alén naceu en Pontevedra o 10 de abril de 1923. Foi fillo de Alfredo García Hermida e de María Alén Solla, ambos os dous, como xa se dixo, mestres. O edificio fundacional do museo, o Castro Monteagudo, tivo anteriormente outros usos. Un foi como escola. Existe unha fotografía, xa non lembro moi ben, xa era da autoría de Ruth Matilde Anderson, na que se nomea o inmoble como Escuela del Maestro Alfredo. Resulta curioso como fado caprichoso vincularía de xeito tan especial o mesmo edificio co pequeno Alfredo, que puido recibir as primeiras letras ali mesmo, xa que logo é a seus pais a quen debe de forma principal a súa formación básica, como ben indicou Carlos Valle. O matrimonio tivo a máis de Alfredo 9 fillos: María Rita, Inés, Luciano, Celia, Vicente, Margarita, Francisco, Carlos e Roberto. O pai ocupou o posto de concelleiro en Pontevedra cara ao 1928.
Tras o golpe de Estado, chegou a ser depurado de emprego e soldo. Nos anos 50, repetiría posto de concelleiro. En Pontevedra, unha rúa leva o seu nome, como tamén, tempo despois, outra rúa levaría o nome do noso protagonista. Os dous Alfredos, pai e fillo, quedarían homenaseados nese machín cidadá reflectido na nomenclatura dos camiños. Alfredo García Lén é un rapaz corrente cuxa infancia se desenvolve principalmente no barrio da Seca, dado que alí tiña fogar os pais. Os arredores do barrio, Pontevedra e Mourente, foron pois o pano de fondo da nenez do pequeno Alfredo. Alí xoga cos demais cativos e, de seguro, comeza a conectar co patrimonio popular galego. Un pode imaginar, isto digo un pouco a título persoal, ao rapaz Alfredo inventar xogos preto do coñecido Cruceiro da Seca, ou participando no luns de Pascua na festa de San Pardulario, mesturando o aceite das sardiñas enlatadas co viño. Os estudos secundarios realizaríaos no Instituto de Pontevedra. Alí admira as aulas de profesores que anos despois serían compañeiros del, Carlos Villar, Don Mariano, e, como non, a ergueita figura de Xosé Filgueira Valverde, que pronto repara no talento do adolescente e converterá no primeiro alumno colaborador que houve nun museo español, pois entrou con 15 anos no de Pontevedra, sendo aínda estudante de bacharelato. Matilde Adela Costa Requeijo, a que se convertiría na esposa de Alfredo García Lén, daquela vivía en Pontevedra, na Rúa Peregrina, coas súas irmáns. Foran recollidas por Maruja e Mercedes, dúas piadosas mulleres que recollen as crianzas despois de quedar orfas estas. Estas mulleres, para reforzar a educación das mozas, contratan como profesor particular a un xove Alfredo García Lén. Ao parecer, o frechazo entre Matilde e Alfredo tardaría en producirse, xa que logo o exixente profesor non caía demasiado en graza a alumna, que, dominado polo natural espírito rebelde da idade, maquina falcatruadas para molar ao mestre, tales como coserlle os petos da gabardina. Non sería ese un comezo ideal para a fermosa historia de amor que estaba por chegar? O certo é que cando a García Lén tocalle cumplir con 3 anos de servicio militar, a relación xa estaba consolidada. Matilde prepara oposicións á facenda. Superadas estas, mandan a un tempo a Oviedo. A súa regreso a Pontevedra casará con Alfredo en 1954, na parroquia de San Vicente de Nogueira. O matrimonio tivo 4 fillos, Alfredo, nado en 1955 e finado no 1995, José Luis, nado en 1956, Carlos, nado en 1957, e Francisco Javier García Costa, nado en 1958 e falecido aos 3 meses do nacemento. A familia vive nunha vivenda na Avenida de Buenos Aires, en Pontevedra. No tempo de lecer e nas vacacións, gustan de ir ao campo. Alfredo non conduce, o foi a súa dona Matilde, que é encargada de pilotar o Sincamil e levar a familia a súa casa de Meis. Unha casa, por certo, que posuía unha concesión de Fenosa e era encargada de distribución e mantemento eléctrico da zona. No medio da naturaleza, García Alén amosa ese ledo e mimetizado co ambiente. É un fantástico cazador e o mellor dos mestres para sus fillos a hora de coñecer os nomes das aves, as árbores e os insectos. A carón do pai, pescan troitas ou apañan berros para xantar. Actúan como axudantes do experto que divírtese como un cativo con estas actividades. De feito, unha das maiores afeccións de García Lén é a caza, sobre todo da becacina, na que se amosa como un adestrado profesional. A máis da caza e a pesca, outra grande afección ou hobby de Alfredo é a filatelia, mundo no que foi introducido pola súa dona, que era coleccionista. Moi pronto, o noso protagonista se fará un experto compilador, especialmente de sobres de prefilatelia, e acabará por reunir unha colección excepcional. Sen ser un apaixonado do cine e apenas ver a televisión, goza García Lén lendo aquelas míticas noveliñas ambientadas no western americano. No tocante ás comidas, é amante das cocochas, as angulas e tamén as anguías, regadas cun bo viño. Alén do lecer as afeccións, bueno, hai unha foto a mí que me gusta moito das que están a pasar, que el non lle gustaba moito o fútbol, pero aparece nun partido, nun encontro de solteiros contra casados en Mosteiro, unha foto que gustame especialmente. Pois nada, alén das afeccións, García Alén vai medrando nas súas responsabilidades no Museo de Pontevedra. Disto xa nos falou Carlos Valle, e seguro que o fará cumplidamente Xosé Fuentes na súa intervención.
Simplemente anotar que García Lenga quedaría praza de auxiliar de secretario en 1944. Máis adiante chegarían os postos de secretario e director adxunto. Tamén cabe lembrarnos das licenciaturas obtidas en Dereito, en Filosofía e Letras, sección de Historia. Profesou o Magisterio na Escola Normal de Pontevedra e nos Institutos Sánchez Cantón e Asunqueira. Pouco coñecidos son os datos de que tamén era perito caligráfico. Estivo tentado a opositar a Sodante de Montes ou a sacerdote practicante. Amais, exerceu a sí mesmo como asesor no Tribunal Tutelar de Menores. Mais onde máis esforzos dedica, é sen dúbida, ao seu querido museo. Formará un tándem con Xosé Filgueira Valverde difícil de superar en capacidade de traballo. A sintonía do bello profesor co antano alumno do instituto é total, tanto que García Lén convértese no home de confianza para todo, dende o traballo administrativo e de investigación que exercía no museo ata tarefas de índole máis persoal na correspondencia que Filgueira Valverde mantén con Sánchez Cantón, publicada con nome de Cartolatría, e que é un manancial e inesgotable información, podemos apreciar en varios momentos isto a que me estou referindo. Expresóns ou comentarios como: "Para colmo de desdichas, hoy cayó enfermo Alfredo." O: "Ya salió en el boletín oficial el anuncio de la plaza de auxiliar para Alfredito." O: "Alfredito sigue movilizado en Figueirido", que era onde realizaba servicio, "y yo con su trabajo y el mío." Vemos como adoitaba utilizar Filgueira o diminutivo cariñoso para falar de él. Co tempo, calquera envío, factura ou contas que arranxar, ou mesmo encargos botánicos ou de posta a punto dunha casa, son encomendados ao resolutivo Alfredo. Mesmo ás veces era García Lén quen escribía as misivas a Sánchez Cantón en nome de Filgueira, se que este vías impedido para facelo. Isto denota a total confianza do un no outro. "Muy señor mío, me encarga el señor Filgueira le escriba para explicarle un poco su silencio, que no debe extrañarle por la terrible temporada que está atravesando. La enfermedad del director del instituto haciendo recaer de nuevo sobre él la dirección de todo, acompañada de frecuentes viajes a Santiago para visitarle, asistir a un traslado al sanatorio y finalmente el desconcierto consiguiente causado por su muerte, le hicieron despreocuparse de una gripe que contrajo." 7 días después de esta carta de 1945, "Muy señor mío, por fin puedo darle la agradable nueva que supongo sabrá por el señor Lasota, de que don José está fuera de peligro. Hoy ha sido el primer día en que pudo dormir de un tirón la noche desde que se halla enfermo." Todo esto a comezo para después continuar desgregando o motivo principal da carta. Motivos que solían estar relacionados sempre pois con asuntos de traballo relacionados con museo, con algunha xestión, preparar visitas ou algún proxecto bibliográfico. Ou noutra carta é Sánchez Cantón quen solicita o certificado de defunción do seu pai e escribe a Filgueira: "Perdona que te moleste con este encargo, pero por Alfredo Luisito podrá simplificarlo." Ou cando no medio da conversa epistolar dan cumprida conta do progreso do amigo estudante: "Tuve a Alfredo en Santiago examinándose y con el buen éxito de siempre." O: "Sacrificando mucho de mi comodidad en el museo, he animado a Alfredo a que lleve con su último año de derecho la preparación del intermedio de letras, por oficial con una beca de residencia que le estoy gestionando. Sé que pierdo durante meses una colaboración inmediata, inapreciable e insustituible, pero aseguro la sucesión y la continuidad en el museo, que es lo que importa a la larga, y de momento la recluta de alumnos colaboradores para el padre Sarmiento." Más adiante: "Alfredo aprobó su curso de Derecho, ya solo le quedan 2 asignaturas, y se matriculó en Letras, pero estudiará en Pontevedra." En fin, son moitos os exemplos que amosan esa condición de amigo e traballador para todo. Na derradeira carta publicada nesa cartolatría, datada o 13 de febreiro de 1970, Filgueira escribe ya apresurado a Sánchez Cantón, como unha especie de heraldo luctuoso: "Pero non era solo tu falta, sino la de Alfredo motivo de tristeza. Sigue mal, sufriendo la enfermedad y el tratamiento. Dios quiera que os tengamos en la próxima junta y que sea pronto." Entre os cargos e nomeamentos que acumulou García Lén, simplemente nomear algúns, durante a súa carreira: director asunto da Casa Museo de Rosalía de Castro, secretario técnico de Patrimonio Artístico da Xunta de Galicia, vogal da Comisión Provincial de Monumentos e a Defensa do Patrimonio Artístico, académico correspondente da Real Academia de Belas Artes, da Real Academia da Historia e da Real Academia Galega, colaborador do Instituto Padre Sarmiento e vogal do padroado do Museo do Pobo Galego.
Recibiu distincións e varios premios, como por exemplo Ciudad de Pontevedra de 1980. A máis de como profesor e administrativo do Museo de Pontevedra, destacou Alfredo García Alén como autor nos eidos de arqueoloxía, etnografía e a historia. Despunta o gran traballo que realizou na catalogación artística e a defensa do patrimonio. Destes aspectos falarános cumpridamente ao longo da xornada. Na súa vertente arqueolóxica sobresaen os libros materiales para a Carta Arqueológica da provincia de Pontevedra, xunto con Filgueira Valverde, 1954, coas súas posteriores adicións, e o libro Grabados Rupestres de la provincia de Pontevedra, en colaboración con Antonio de la Peña Santos, 1980, libro que xa el non pudo ver presentado. No campo da numismática publicou artigos na revista principalmente del Museo Pontevedra, expereceu así mesmo varios escritos sobre a prehistoria galega en diferentes publicacións científicas, e a Semade tomou parte en importantes excavacións arqueolóxicas. Carismática foi a dos anos 50 do pasado século no xacemento da Lanzada, colaborando con destacados profesionais da arqueoloxía do momento. Traballou tamén fondamente na antropoloxía social e cultural de Galicia. Posuía, como sabemos, grandes dotes para gañarse aos informantes durante as prospeccións e foi mestre e indultor de importantes investigadores neste eido da etnografía. Especializouse na cerámica tradicional, publicando a obra Alfarería na literatura popular galega, e sendo partícipe directo na obra La Alfarería de Galicia, que publicaría su irmán Luciano en dous tomos con edición da Fundación Pedro Barrié de la Maza. E aquí falgo un pequeno inciso, porque de xustiza tamén é traer a memoria a Luciano García Alén. Tal vez, nun senso estrictamente investigador, o irmán principal de don Alfredo. Sobre todo, como dicimos, no estudo da olería popular, que xunto co fotógrafo Xosé Manuel Vilaxó conformarían un equipo etnográfico de primeiro orde. Escribiu Filgueira: "Nos eidos da erudición galega teño chamado Alfredo e Luciano os irmáns Grimm da nosa cerámica popular". Despois, a natural capacidade de Alfredo para gañarse ao paisano facía o resto. O mellor de todo que logrou crear unha importante rede de informantes sobre calquera aspecto relacionado ca nosa cultura ou patrimonio, cantigas, refráns, por suposto, restos arqueolóxicos, etc. De Luciano García Alén, médico e investigador tamén moi vinculado a este Museo de Pontevedra, rescato estas palabras que escribiu sobre su irmán na revista Galaecia. Era tan desbordante a súa actividade que lle permitía facer tempo para estar no museo, asistir aos centros de ensino nos que desenvolveu o seu variado magisterio, cumplir coas actividades de administración ás que foi chamado, e non fuxía de pasar polas rúas de Pontevedra ou de calquera das vilas onde lle cadrara estar, nin da hora do café perto da ferrería, que nesa máis esqueceu, nin daquela tasca da Moureira tan querida, onde se entretiña nunha partida cos vellos mariñeiros e cando tiña tempo cumplía co seu gusto de pescar pola ría e aínda gustaba ir de caza con algún dos fillos, a máis daquel seu viaxar arreo, onde fose preciso por mor dun achado arqueolóxico ou para aportar a súa colaboración a quen fose, sempre presta, cordial, xa máis interesada. No eido da antropoloxía, tamén asinou Alfredo García Alén traballos en diferentes revistas sobre temas como, por exemplo, como nos indicaba Carlos Valle, a Serga dos Canteiros, da que foi un experto coñecedor. García Alén foi autor de diversos artigos de temática histórica variada, a meirande parte deles publicados na revista do Museo. Na mesma publicación encargábase de redactar a completa memoria da institución. Tamén aportou transcricións de documentos e tomou parte en mostras auspiciadas polo Museo e outros centros culturais. Colaborou en diarios e xornais con títulos dedicados, por exemplo, a Virxe Peregrina, tema recorrente nel. A este poderíamos engadir as colaboracións repartidas en opúsculos, voces, folletos ou programas. Falaba Carlos de 64 entradas, coido que estamos en disposición agora de actualizar un pouco ese corpus e creo que coas pescudas se poden aumentar máis as entradas repartidas de Alfredo García Alén, sobre todo nesos pequenos traballos, non? Nos programas, nos folletos. Xunto co artista Xosé Conde Corbal, ambos amigos, colaboraron aportando notas e textos na feitura de tres libros: Pontevedra en 50 dibujos, Cruceros, Petos e Santos, que é unha recopilación dunha serie dominical, e Pontevedra monumental, que xa veu postumamente.
Nestes traballos, o artista, do que o ano pasado tamén cumpríronse 100 anos da súa nacenza, aporta o talento da ilustración, na mentres que o sabio colabora co acoído texto que volve completo o debuxo. Cabe anotar o prólogo que Filgueira Valverde realizaría para o primeiro e terceiro destes libros. García Lén realizou tamén, falando de prólogos, un para Galicia Viva, máis allá de la Corredoira, de José Cort Martínez. Por último, cabe destacar tamén a súa faceta como conferenciante. Ao respecto, deixou escrito Federico Cifuentes Pérez: poseía como un don divino el don del verbo, la facilidad de la palabra, y esta dimensión, quizá menos conocida por la obvia razón de la naturaleza volátil del discurso, de la palabra hablada que se resiste a ser conservada, si no es por medios más o menos sofisticados y siempre de menos oportuna y fácil reproducción, esta dimensión, digo, le daban a Alfredo la frecuente ocasión de pronunciar charlas y conferencias a petición de cualquiera que se lo insinuase, con la única gratificación de su propia diversión dictándolas y con la sintonía gozosa de un auditorio que le seguía de principio a fin, disfrutando del sabroso pintoresquismo, de sus descripciones de las maravillosas imaginación de sus trasnos, gnomos, meigas y brusas, de la gracia sutil de sus reflexiones o del portentoso caudal de sus variados, profundos y sorprendentes conocimientos. No ámbito da política é sabido que ocupou o posto de concelleiro e tamén o de tenente de alcalde no último goberno previo á transición con Queizón de alcalde e tamén rexedor no Concello de Pontevedra por un breve período de tempo, coido que foran 3 meses. Neste senso, sempre me gusta recordar a súa transcendental intervención para promover o derrubo do muro do cemiterio de Santo Amaro, que dividía a parte católica da civil, esta última nun estado de conservación lamentable e que indignaba a boa parte da cidadanía. E gustaríame traer aquí tamén un algo do García Lén pregoeiro, entre os varios que tivo que dar, por exemplo, do Día da Muñeira en 1975, pero traio aquí o ofrecido en 1971 polas festas da Peregrina, tema que se indicamos non lle era alleo, pois estudou o tema desta devoción mariana en varias ocasións. Pero escoitemos ao pregoeiro tras o seu saúdo á Raíña das Festas. Mi segundo saludo va dirigido a quienes aquí buscan descanso de los ajetreos de la vida moderna y entre nosotros disfrutan de unas bien ganadas vacaciones, porque saben cuán exacta verdad encierra la copla popular. Nas festas da Pelengrina, da cidade de Pontevedra, os que chegan con morriña, luego se atopan sin ela. Continúa máis adiante, facendo gala do seu instinto conservador co patrimonio e tradicións: tenemos que buscar un justo equilibrio. Hay que defender todo aquello que ha hecho de Pontevedra una de las más bellas ciudades de España. Defender las costumbres, las tradiciones y los valores culturales que forman parte del alma de esta ciudad. Debemos construir de nuevo o transformar lo que no sea digno de conservarse, pero siempre con la cautela necesaria, porque es muy difícil y es labor de años lograr un bosque y cuesta muy pocos minutos destruirlo. La experiencia nos ha enseñado cuán amarga verdad es esta. Alfredo García Lén morrería 10 anos despois de dar este pregón, o 16 de xaneiro de 1981, con 57 anos de idade. A Capela Ardente instalouse no Museo de Pontevedra como unha especie de peche de círculo cando aquel raparigo acudía ao mesmo edificio onde o pai impartía clases e que co tempo convertiríase, como é tan manido repetir, na súa segunda casa. O funeral celebrouse na Igrexa de San Bartolomeu. Os seus restos foron soterrados no cemiterio de Santa María de Mourente. A súa forte vinculación co museo deu lugar a que os números 36 e 37 da revista do centro dedicáranselle a súa memoria. Creáronse premios e bolsas para estudantes que levarían o seu nome, e tamén o grupo de arqueoloxía Alfredo García Lén, colectivo que levaría a cabo un valioso traballo de investigación e divulgación e de que nos falará na súa intervención Ramón Patiño. Entre as moitas mostras de condolencia, as apesaradas palabras do profesor, do compañeiro de traballo e, por suposto, do amigo Filgueira Valverde. De seguro, non serei o único que trae aquí este velido comezo, polo que non me resisto a, polo menos, traer as dúas primeiras liñas. Aquela moitedume de xente que se axuntaba para acompañar no enterro ao buen querido García Lén, facía coidar no que val pasar pola vida dándose ao servizo dos demais. A influencia de García Lén foi notable en investigadores posteriores, principalmente, como vimos sinalando nos oídos, de arqueoloxía e antropoloxía, mas tamén o seu magisterio como ensinante, a súa bonomía, deixou unha pegada indeleble en varias xeracións de pontevedreses e galegos. Coa súa morte, o sector da cultura e da protección do patrimonio entristece fondamente,
e perdeu un moi importante activo. Retomo o escrito de quen fora presidente da Deputación de Pontevedra, falou nos del tamén Carlos Valles, Federico Cifuentes Pérez, no número tan citado xa 36 da revista do Museo, dedicado a Alfredo García Lén, no que di o seguinte: Alfredo García Lén tuvo esa suerte de condición reservada a los espíritus electos de tener por amigos a cuantas personas le trataron, aunque fuera por corto espacio de tiempo. Yo le conocí un día cualquiera, casualmente, me cautivó de inmediato. Diríase que no me prestó la más mínima atención, porque la concurrencia de personas en aquel momento era numerosa. Pero mi sorpresa fue que nuestro posterior encuentro me saludó afectuosamente por mi nombre y me hizo el obsequio de tratarme desde entonces como si nuestra amistad fuera tan vieja como el tiempo. E continúa más adiante: con qué gracia, con qué elegante sinceridad, con qué alegría vitalista y humana, con qué chispa socarrona, irónica, hedonista, burlona enseñaba Alfredo. En la cátedra y fuera de ella, con alumnos, con amigos, con un grupo ocasional de chiquillos, ante un intricado petroglifo o ante un sencillo resto del pasado, y hasta, si se quiere, delante de un vaso de bombiño, rodeado de contertulios, siempre pendientes de sus amenas razones y desenfadados argumentos. E quero tamén traer aquí a voz do antropólogo e profesor Buenaventura Aparicio Casado, destacado investigador nos eidos da historia, arqueoloxía e antropoloxía, bo coñecedor dos arcanos galegos e autor dunha ampla e rigorosa obra científica de divulgación, magnífico conferenciante e incansable dinamizador cultural. Precisamente foi membro activo e tamén presidente do grupo Alfredo García Lén. O ronsel que García Lén deixou no profesor Buenaventura fala de xeito elocuente dunha influencia ben aproveitada por quen escolleu destaca nos vieiros da Pescuda do Noso. Interrogado por a lembranza do antigo profesor e ao cabo colega, escribiume Buenaventura: Alfredo García Lén, humanidade e sabedoría. Fillo de mestres, don Alfredo García Lén viña de fábrica cunha curiosidade innata polas letras e os saberes. Exerceu ocasionalmente como profesor do instituto e na escola de magisterio, pero non porfiou en optar algunha praza, porque todo o seu afán, tempo e preocupación estivo centrado no Museo de Pontevedra, ata se converter na man dereita do seu director, don José Filgueira Valverde. Como profesor, don Alfredo chamaba de contado a atención pola súa linguaxe precisa e rica e por unha presenza e sexualidade que impoñía respecto aos escolares, que non tardaría moito en decatarse que era un simple recurso para escultar a súa grande humanidade. No museo, don Alfredo foi e fixo múltiples tarefas, un todoterreo ao que se quedaba curto día para cubrir fichas, escribir cartas, recibir persoas, ter a punto cada ano a afamada revista do Museo de Pontevedra e desempeñar os mil quefaceres que levaba aparellado o seu cargo de secretario de tan ilustre institución. A García Lén, bo coñecedor da nosa prehistoria, debemoslle unha obra fundamental, a catalogación arqueolóxica da provincia de Pontevedra, escrita en colaboración con don José Filgueira, un repertorio do que beberon todos os investigadores interesados no noso pasado máis remoto. Logo estaba o seu fondo coñecemento do que entonces chamábase o folclore dos xacementos arqueolóxicos, é dicir, da tradición oral do noso povo. Ninguén como don Alfredo acadou a abelencia, o saber facer para gañarse a confianza dos paisanos e conquerir con que lle relataran as crenzas, mitos e lendas das súas parroquias, ás veces celosamente gardadas. Para este mester facía gala dunha técnica depurada. Xa no lugar achegábase á taberna ou ao odro parroquial e así entablaba conversación cos veciños, compartindo uns pitillos ou unhas cuncas, segundo terzara, para, desaparecida a inicial desconfianza, iniciar un paroleo sobre todo divino e humano. Foi así, gran a gran, como pase niñamente, conformouse o compendio máis extenso da tradición oral de toda Galicia. Don Alfredo García Lén morreu no ano 1971, en plena madurez, sendo director asunto do Museo de Pontevedra, a súa casa, quebrándose moitas ilusións e proxectos por cumprir. A súa obra e o seu recordo permanecen na memoria de todos os que tivemos o privilexio de tratar. Obsérvese nesta lúcida reflexión do profesor Ventura como, de novo, a xeito de mantra, repítense ou compártense trazos moi definitorios da persoa de don Alfredo, aos que nos estamos refirindo constantemente nestes últimos minutos e que repiten con devoción quen o coñeceu: fonda cultura, enorme capacidade de traballo, unha presenza que podía intimidar, mas era máscara da súa natural bonomía, amabilidade, astucia, proximidade. E gustaríame tamén compartir as acaídas reflexións que Carlos García Martínez dedicoulle e foron publicadas nun libro de homenaxe a quen fora director do Museo do Pobo Galego e membro correspondente da Real Academia Galega, tristemente falecido en 2018. Comeza falando García Martínez da súa vivenza persoal con o seu protagonista,
e aquel tempo de grandes sabios e co Museo de Pontevedra como iso fundamental da cultura galega. Máis adiante, centra súas palabras nos traballos de don Alfredo nos eidos de arqueoloxía e antropoloxía, campos do que o propio García Martínez foi un destacado estudoso. No tocante especificamente a etnografía, escribe: "Ningún aspecto da nosa etnografía era desconhecido, male a que nos pusera por escrito ese saber. Pero estivo continuamente a disposición de quen o precisase, e con largueza facilitouno. Cantos datos e informacións forneceu para traballos etnográficos e antropolóxicos, para teses de doutoramento, non só referidos á provincia de Pontevedra. Tantos como tanta era a súa prodigalidade. Máis aínda, foi sober de todo un incitador para que outros penetraran nos eidos da antropoloxía. Neste sentido, como un sementador, fixo prender en moitos a vocación. Podo que moito do seu saber morrera con el, pero moito tamén quedou reflectido nos seus colaboradores e discípulos e permanece indeleble o seu exemplo nesta súa casa." Isto se referirá ao Museo Pobo Galego. Evidencian esta palabra o gran coñecemento e a enorme influencia que García León exerceu entre os seus colegas, alumnos ou todo aquel que se achegara a él con algo que preguntar. E para pechar esta miña pequena intervención, rescato aquí a primeira estrofa dun poema que Ramón de la Carballa publica nese tan citado volume 36 dedicado á figura de don Alfredo. Pois a lírica pode chegar a recovecos pouco prosaicos, capaces de debullar unha personalidade tan forte e, como quixen demostrar, influinte. "Ningunha rama do saber había que con Galicia relación tibera, que o bon e xeneroso don Alfredo para el pensar que era cousa allea. Guiado dende neno pola man do mestre Esgrevio, profesor Filgueira, con saciedade verse chegaría en sebre e nobre amor a Pontevedra." Ben, pois que continúa a xornada, que continúa a festa e que sigamos gozando do moito que nos teñen que contar aínda de tan ilustre personaxe, que hoxe lembramos, pero que nunca esquecemos. Sempre García Lén, e moitas gracias. Ola, bo día a todos e a todas. Agradecer ao Museo de Pontevedra, como fixeron os meus precedentes, en que contasen comigo para participar nesta xornada merecida en recordo de don Alfredo García Lén, amigo mestre no museo, e vou falar algo do que me poida quedar despois do que dixeron Carlos e mais Mateo, pero bueno, Mateo tivo a ben falar comigo para non coincidir moito nas citas, nos comentarios sobre que fixeron diversos autores sobre don Alfredo. Eu cheguei a Pontevedra no ano 1963 gracias a unha bolsa daquela chamada do Pío, e puiden empezar o bacharelato. Non coñecía a don Alfredo para nada. Si, durante o instituto coñecín a súa irmá Celia como profesora de francés, despois na pasantía ou na academia que tiñan as irmás María Rita e Inés, como dixo Carlos, na rúa Andrés Murais. Pero a don Alfredo tiña oído falar del, pero en persoa non o coñecín ata que en setembro de 1969 entrei como bolseiro no Museo de Pontevedra. Sobre a personalidade de don Alfredo, de feito, estáse falando, e vamos a falar moito, tendo en conta as moitas facetas nas que se dedicou. Eu diría que o primeiro que podría terse en conta é que Alfredo naceu, viviu e morreu no Museo de Pontevedra. Hai que matizar, viviu, naceu, porque os seus pais exercían, cando ele naceu, como mestres nos edificios que logo serían sede do Museo de Pontevedra. Pero dedicou toda a súa vida, despois viviu no museo dedicando a súa vida prácticamente en exclusiva
a esta casa do museo, e se non morreu, si algún museo dedicoulle a puxo o seu o seu corpo, como dixo Mateo, na súa sala, sala de arqueoloxía de prehistoria, na planta baixa do edificio Castro Montego. Entrou no museo, como xa se dixo, como alumno colaborador, sendo o primeiro alumno colaborador dun museo de España, unha figura creada polo patronato, e que logo serían moitos máis alumnos os que colaboradores que aprenderon, a par de don Xosé Filgueira e máis de don Alfredo, moito que logo sería útil na súa vida. Xa se dixo que foi bolseiro, despois pasou a ser auxiliar de secretaría no 1944, secretario en 1954 e logo director da Xunta. Tras falecer, o patronato do museo, como merecida derradeira homenaxe, xa dixen que se instalara a súa capela ardente no Castro Montego. A súa etapa como alumno colaborador recorda con nostalgia don Alfredo, destacando a importancia desta figura na breve semblanza que en 1968 lle dedica na revista do museo a Antonio López Basalo, que tamén fora un alumno colaborador e que falecera a idade tempera. E dicía don Alfredo: "En el museo aprendimos, quienes fuimos aquí colaboradores, las técnicas de archivo y clasificación, la redacción de cédulas y el análisis de una obra de arte, pero también trabajamos manualmente, al lado de los obreros, en el propio centro o en las excavaciones. Y sobre todo, nos adiestramos en la convivencia humana, se educó nuestro gusto y supimos conocer y amar mejor nuestra tierra, labores que además de los alumnos colaboradores, facíamos también los bolseiros. Todos estos trabajos en los que se inició siendo alumno colaborador y bolseiro, siguió facendo xunto con outro de maior entidade como correspondía ao seu posto de traballo. Entre eles estaba o atender aos visitantes, os investigadores ou estudantes que viñan ao museo a realizar os máis variados traballos, orientándoos no método e na bibliografía que debían consultar. O seu irmán Luciano diría que Alfredo era o todo no museo. Ademais das tarefas propias de secretaría, un tempo no que o persoal do museo era escaso, Alfredo facía de todo, restauraba pezas arqueolóxicas, pegando e recompoñendo, por exemplo, os anacos dun cacharro atopado nun xacemento, cursa e visita aos achados dos que chegan noticias, participa activamente nas excavacións arqueolóxicas, intervén para deter espolios en monumentos e obras de arte, participa na montaxe de exposicións temporais e nas salas do museo, asenta libros e obxectos nos correspondentes libros de rexistro, corrixe as probas de imprenta dos catálogos e libros publicados polo museo, recolle e empaqueta, se se daba o caso, obxectos e libros doados ou legados ao museo. Poño, por exemplo, a Biblioteca e Arquivo de Sánchez Cantón, que en 1972 fomos a recoller a Madrid, onde nos agardaba don Xosé. Fomos, como dicía, el, tamén o finado carpinteiro Fernando Tomé e máis eu, ensinándonos sempre aos máis novos os que estábamos ao seu lado, algúns deles temporalmente, que logo se marcharon por outros derroteiros, pero nos que lle foi moi útil o aprendido no museo, e outros que quedamos aquí na casa como compañeiro de bacharelato, o lembrado Xosé Manuel Fontán, tamén Carlos Valle, que chegou a ser o último director, vamos, e máis eu,
que pensamos que fomos os tres que dedicamos toda a nosa vida ao Museo de Pontevedra, ademais, lóxicamente, de Alfredo. No plano académico, xa se comentou, recibiu as primeiras ensinanzas dos seus pais, estudou no Instituto de Pontevedra, obtendo título de bacharel no 1940, e hai que destacar que foi quen, xa estando no museo, foi quen de compaxinar o seu labor aquí cos seus estudios superiores. Pois isto demostra a capacidade que tiña para estudiar e traballar, e en 1941 obtén o título de mestre de primeira ensinanza, e logo en Santiago con licencias en Dereito no 1948, en Filosofía e Letras na sección de Historia no 1952. E tamén compaxina os traballos no museo coa docencia, pois xa que exerceu, como xa se dixo, de mestre en Ponte Sampaio primeiro, e logo impartiu clases na Escola de Magisterio e nos institutos Sánchez Cantón e Xunqueira. Home, pois, dunha ampla formación e competencia en temas jurídicos, nos de humanidades e na didática, que puxo sempre ao servicio do museo que era a súa casa. Exemplo de modestia, sempre disposto a servir a quen o necesitase, de abnegación, de desprendemento e de cordialidade, recollamos aquí as palabras de Don José Filgueira, certeiras e sinceras, incluídas no adral que titulou García Alén, exemplo e obra, publicado xa despois da súa morte, palabras que fago miñas. O que as que leo ao comezo de aquela moitedume de xente que se xuntaba para acompañar o enterro ao ben querido García Alén, facía coidar no que val pasar pola vida dándose ao servicio dos demais. Sendo como era tan longa e variada, sigue dicindo don José, sendo como era tan longa e variada a súa erudición, choraba salí ao home que traballou para todos e por todos, esquecéndose de sí mesmo. Fago uns puntos suspensivos para continuar co que dido, decía don José. Poñía a actividade, a pruma, a ciencia ao dispor de quen o requerira. Relegaba o seu gosto e o seu proveito a prol de quen tivera mester de axuda, aunque fora un descoñecido. Non pechaba na arca os froitos, tiñaos sempre á man de quen houbera mester deles. Volvendo a Federico Cifuentes, xa mentado un par de veces, no prólogo ao primeiro dos tomos da revista, concretamente no 36, que se dedicou a don Alfredo, pois decía, facía fincapé na súa dimensión humana, que estaba proxectada en tres dimensións: a amizade, o magisterio e a palabra, e que tivo por amigos a todas as persoas que o trataron. E escribía Federico Cifuentes: "Fue un auténtico maestro en la cátedra y fuera de ella, con alumnos, con amigos, con un grupo ocasional de chiquillos ante un intrigado petroglifo o ante un sencillo resto del pasado." Para Antón Buxán era o home xenerosidade nun todo, xenerosidade que o levou a entregar a súa vida en corpo e alma a prol da cultura como froito do home, e o home como irmán. E, entre comillo, as palabras de Antón Buxán: "Grazas a queimar a súa vida dun xeito agachado, calado, humildoso e dadiveiro, fixo máis pola cultura e en xeral pola cultura galega en particular, que a maioría dos homes que de cote xurden e se fan notar." E don Antón e Fraguas entendido que Alfredo tiña un don de diálogo por moi poucos igualado e por ninguén superado, e que experimenta o goce dos camiños e carreiros, dos lugares e dos montes, e vai de home bo e xeneroso buscando e anotando as mámoas, os castros, as calzadas e o lugar onde se emplazara un campo que aportará curiosos datos de historia antiga. Comentábamos un día Fernando Filgueira e Maiseu que Alfredo foi a man dereita de don José Filgueira.
de que don Xosé se valía para sacar adiante proxectos ou resolver problemas. A este respecto, hai que decir que don Alfredo era un home respetuoso con don Xosé, como éramos todos, como me decía, pero era Alfredo tamén un home recoñecido, recoñecía o que o axudara don Xosé Filgueira, por eso este o tiña sempre de nos postos que ele ocupaba, nomeaba como segundo de abordo, por decir así. Este di, non é que don Xosé o di, tiven a sorte de ter a súa filial axuda 42 anos e tildaba de entrañable discípulo e colaborador mío. Entre os postos que ocupou Alfredo podemos citar o paso polo Tribunal Tutelar de Menores, do que don José fora nomeado presidente en 1967. Tiña oficina en frente ao que agora é o edificio Fernández López, na Rúa Pasantería, e ali traballaba como mecanógrafo, como auxiliar, Manolo Castejón, que nas horas libres facía de mecanógrafo nos traballos que publicaba o que facía don Xosé Filgueira, un excelente mecanógrafo como don Alfredo. Ali no Tribunal de Menores a don Alfredo tocaba allí sempre a parte máis fea, a parte máis árdua, que era o de lidar coas familias dos rapaces descuidados e carentes de afecto, abocados a un destino fatal coa finalidade de conseguir para eles un futuro mellor. No Facebook do museo puxeste unha foto de don Alfredo visitando unha casa en ruínas con dous rapaciños ao lado. Posiblemente estaría aí facendo as labores de, a través do Tribunal de Menores, pois darlle unha mellor saída. Como Ramón da Carballa, nunha estrofa da súa composición, non vou citar a que leu Mateo, nunha estrofa da súa composición, que publicada no primeiro dos tomos da revista dedicados a Alfredo, di: "Foi mestre tutelar para moitos nenos no tribunal sufrindo con paciencia, para arredalos do medio en que vivían da incompresión, de frío e de miseria, e a falla de cariño no fogar axeitado camiño á delincuencia". Ou tamén na Casa Museo Rosalía de Castro, como seu director cando Filgueira era director, e na Comisión Provincial de Monumentos e da Defensa do Patrimonio Artístico. Ambos asinaron, don Xosé e máis don Alfredo, a Carta Arqueolóxica da provincia de Pontevedra, que xa se falou e de que Antonio nos poderá falar máis a fondo. Foi presentada no 3º Congreso Arqueolóxico Nacional, celebrado en Pontevedra no ano 53. Se ben, don Xosé, na ponencia de presentación, despois de relacionar a todos os persoeiros que aportaron datos para elaborar esa carta arqueolóxica, cita no último lugar, por ser o máis novo, a, entrecomillado, García Alén, que colaborou en el trabajo de la carta arqueológica que voy a presentaros. Fixo tamén o participou nas edicións posteriores, seto Alfredo, que levou sempre a parte máis ardua, como era o baileirado de publicacións que había no museo, e de pasar a fichas reutilizadas aos datos que da recollida de campo e esas investigacións bibliográficas. O método de traballo para realizar estas fichas, a carta arqueolóxica, explicito Filgueira na referida presentación, onde podemos ver claramente o método de traballar de Alfredo. "Hemos venido trabajando en ella sobre el terreno o indirectamente mediante la formación de un fichero donde se vertieron los datos procedentes de la bibliografía y de la revisión de periódicos y revistas,
las notas de diversos archivillos reunidos en el museo y no pocas referencias personales. Colaboró también con don José, don Alfredo, en la elaboración, da bibliografía de Galicia, tarefa que, na que eu participei tamén algúns anos, que logo esa bibliografía se publicaba nos cuadernos de estudios gallegos do Instituto Padre Sarmiento desde 1945 até 1994. Consistía no baleirado de todas as publicacións onde había artigos que tivesen como tema en Galicia ou os diversos aspectos da arte e da cultura. Ademais dos fondos do museo, eu ia á casa de don José ás horas para baleirar, facer as fichas dos libros que posuía don José e non estaba no museo. Ese museo foi o primeiro de España en ter alumnos colaboradores. Eu atrevería a decir que tamén foi o primeiro en ter unha rede de correspondentes en toda, casi todos os concellos da provincia de Pontevedra. Isto grazas á relación que Alfredo tiña ben cos alcaldes, ben a través dos seus alumnos nos centros de ensinanza, que lle daban noticia chamando por teléfono ou ben personalmente do achado ou do perigo en que se encontraba un determinado xacemento para acudir ali Alfredo inmediatamente e tratar de salvar esas esos xacementos, recoller algún obxecto prehistórico. Xa se comentou aquí que Alfredo era un gran aficionado á caza e á pesca, deportes que practicaba pois casi todos os fines de semana. En calquera punto da provincia el chegaba, non sei se traía no seu zurromo, no seu cesto moitos coellos ou troitas, pero que si traía era unha morea de datos na súa cabeza ou pequenas notas que logo se poñían a súa máquina e anotaba fichas ata conseguir un enorme ficheiro de datos arqueolóxicos e de datos de tradición oral, artísticos, etnográficos e folclóricos, un ficheiro conservado no museo a disposición de todos os investigadores que o precisasen. Por exemplo, no de tradición oral recollía as lendas referentes aos castros, por exemplo, a aparición dunha galiña con pito de ouro, a viga e a chave de ouro de chapapote, o tesouro soterrado, custodiados ás veces por unha moura, a aparición dunha señora que saía á porta ofrecendo os seus obxectos de ouro, e lendas que logo serían incluídas algunhas no libro que González Reboredo dedicou ás lendas de tradición oral en Galicia. Ten escrito logo esas que traía no seu machín en papéis no seu despacho, pasabos a máquina, como decía, tecleando di Luciano Tendito que quen non se lembra do duro e bulido teclear de Alfredo na máquina de escribir. Era como Manolo Castejón, dos estupendos mecanógrafos, e incluso leían letras difíciles como era a letra de don José Filgueira, por exemplo. Ben, todo isto era posible gracias a que Alfredo posuía un don de xentes, xa comentado, que lle permitía, Carlos dixo, poñerse a altura de calquera. Eu non diría que se poñía a altura, senón que se poñía nun escalón máis baixo do seu interlocutor, facendo que non sabía nada, falando cos labregos, cos mariñeiros, nos ambientes estes que eran nos que se topaba como peixe na agua. El parolaba, deixaba falar e a veces botaba
digamos, o anzó, os seus interlocutores picaban e explicabanlle cousas que ele estaba buscando, pero dunha maneira calada. Sabendo tanto como saía, como sabía, ele actuaba ante esa xente, xa digo, como auténtico ignorante, e conseguía datos logo poñer aí unha xente. No citado adrado de Don Xosé podemos entresacar: como podía poñerse no mesmo andar da xente ca que falaba, os seus incáritos non eran feitos de enriba en baixo, como fan moitos dos encuestadores de agora. Man a man, cos labregos e os mariñeiros, costelleiros da roda ou caspeixeiras, soubo a deprender tanto deles que chegou a ser un verdadeiro arquivo persoal da antropoloxía galega. Isto amplía o Don Xosé na presentación da obra La alfarería en Galicia, publicada en dos tomos pola Fundación Pedro Barría de la Maza en 1983, na serie da catalogación arqueolóxica e artística de Galicia que se facía no Museo de Pontevedra. Dicía Don Xosé: tenía esa especial sensibilidad para as vivencias demóticas que caracteriza a los grandes etnógrafos. Sabía adentrarse en el espírito das gentes, participar con ellas en hogares, obradoiros, adros e roeiros, seguir el hilo tantas veces enmarañado de las tradiciones. Ademais da arqueoloxía, de que falará logo Antonio fará pola tarde, a súa gran paixón era a cerámica popular, ata o punto de que en determinado momento tiña proxectado facer a súa tese de doutoramento sobre este tema. Proxecto que abandonou, non sei por que motivo. Porén, non deixou de seguir percorrendo os distintos alfares galegos, estudando as súas técnicas e recollendo as pezas de cada un en compañía do seu irmán Luciano, que en figura a fronte do proxecto, reunindo unha importante colección que foi doada ao museo, exhibida primeiro nunha sala do Castro Monteagudo e logo noutra no edificio Sarmiento, esta xa con carácter didáctico, montaxes ambos levados a cabo segundo as indicacións de baixa dirección de Luciano. Eu recordo aquela etapa en que case todos os luns chegaba Alfredo á porta do museo, no seu SEA 124 vermello, matrícula PO 1417A, no seu maleteiro cargado con pezas de cerámica, chamaba para que lle axudásemos a descargalas e logo el fotografalas e facer as fichas de cada unha desas pezas. Froito dese traballo foi o libro que acabo de citar, da Alfarería Popular en Galicia, en cuxa portada, ademais do nome de Luciano como autor principal, figura con a colaboración de Alfredo García Alén e Xosé Manuel Gómez de Vilasó. Os dous entón xa, tanto Alfredo como Vilasó, falecidos. No seu agradecemento, Luciano emprega o plural como se o fixese o nome dos tres, pero temos que entenderlo, temos que considerarlo como un plural majestático. Por canto logo se refire a cada un dos de ambos colaboradores. Canto Alfredo escribe: moi pouco podríamos haber logrado sin la participación de mi hermano Alfredo, que con tanto entusiasmo me animó en los primeros tiempos de esta investigación. Ánimo que se trocaría en colaboración continua desde su incorporación al equipo que formamos con José Manuel Gómez Vilasó. Su aportación ha sido muy importante a este respecto por sus inagotables conocimientos sobre la cultura de nuestro país y su gran capacidad de recopilación bibliográfica. Sigue Luciano: la compañía de Alfredo, en un viaje que realizamos por los alfares gallegos en el verano de 1975, nos permitió escuchar una larga lección de un gran antropólogo y admirar su portentosa capacidad de aproximación a las gentes campesinas. Refiriéndose a ese viaje de 1975, Luciano escribirá en la semblanza que le dedica a la revista Galaecia, ya inventada en 1984. Recorrer os camiños, a palabras de Luciano,
recorrer os camiños e as corredoiras na compaña de Alfredo era toda unha regalía. Tivemos tempo de escoitalo falar con fonda sabiduría da historia das nosas xentes, dos costumes, das lendas, de comidas e de viños, dos animais, das árbores e de calquera outra materia que xurdise, O señor Enxeñeiro era o garimoso alias con que recoñecíamos o seu saber. Reincide Luciano en que a súa innata capacidade de achegarse ás nosas xentes era sorprendente. E sen receos, calquera que fose, vellos, mozos ou nenos, con calquera acadaba presto a maneira de manter unha conversa sinxela. Esa facilidade innata de achegarse á xente do pobo, en concreto aos alfareiros, con motivo do proxecto que vimos de citar en compañía de Luciano de Grasó, ademais da pescuda en libros e revistas, permitiulle reunir a Alfredo no libro póstumo editado por Galaxia en 1980, titulado Alfarería na literatura popular galega. Aí reúne unha chea de cantigas, refráns, frases e modismos, adiviñas, formuliñas dos pícaros, que di, Alfredo, dun teimudo e meritorio esforzo que supuxo unha salientable aportación á literatura popular de Galicia e animándonos limiar a outros investigadores a facer o mesmo de que antes de que a invasión dos novos materiais e a, entre comillas, a culturación do medio rural fagan que se esquezan vocabulario, cantigueiro e refráns sempre demostrativos da riqueza da nosa lingua, para rematar dicindo Alfredo: sei que a boa vontade que puxen na laboura non quitará que teña defeitos. Abóndame con que se estime que este libriño é somente somaxe humildoso aos meus amigos, os alfareiros galegos. Para certificar canto se ven dicindo sobre a facilidade que Alfredo tiña para chegarse á xente do pobo, eu vou citar un caso do que fun testemunha directa. Un día mostroume interese en visitar o castro de Arcos de Furcos, en Cuntis, e alá fomos un día, un domingo de comezo do ano 77, ata a casa duns familiares ali na aldea de Ocaeiro, en Arcos, para que uns deles nos acompañase ao monte, ao castro. Pero, como era costume en Galicia, recibíronos na cociña, que era o recibidor nas casas de Galicia, e sigue sendo aínda hoxe o recibidor por excelencia. Ali, tomando un café, Alfredo, seguindo a súa técnica, tomando un café, pois empezou a falar, e facendo que non sabía nada, pois a familia empezou a contarlle cousas que a min, habendo intentado moitas veces, ende xamais me dixera. Logo fomos ao castro para contar sobre lendas que habían en torno ao castro, falaron de diversos achados que se producían na parroquia, pero a min nunca me abrían a boca, pero a Alfredo sí, porque lle botou e picaron. Non foi Alfredo un home prolífico no que se refire a publicacións, pois como xa se ten comentado e afirmaba don Xosé, despois de destacar o seu labor na recollida de datos, dicía don Xosé: o envés é que, pola contra, a entrega e a servicialidade limitaron un tanto a propia bibliografía, sendo como é tan circia e cumprida. Xa que, como dicía tamén Luciano, case no remate da citada semblanza, daba todo canto sabía, sen medida e sen preocupación de que outros utilizasen os seus propios achados polo seu temple xeneroso. Voume a referir a algúns traballos seus que teñen que ver máis co folclore oral, deixando de un lado os de carácter arqueolóxico e os puramente etnográficos, os que farán referencia pola tarde Antonio de la Peña e Xosé Carlos Sierra. Outro dos temas atraentes para Alfredo foi o da xerga e o latín dos canteiros, polo que a súa recollida ten de contacto directo cos arxinas,
malia que ese contacto aí tan fose mantido por outros coletores de este vocabulario. En 1956, no tomo da revista do Museo, publica Vocabulario dos Canteros de Pontevedra, foi recollido pola Sociedade Arqueológica, un traballo iniciado en 1896, traballo que lle fora encargado a José Casal y Lois e a Enrique López de la Ballina, baixo a dirección de Castro San Pedro. Aí, esta publicación de 1956 recolle, Alfredo, 10 inventarios alfabetizados e fundiu un vocabulario, todas unhas 900 palabras, vocabulario que se publica para que pueda ser conocido por todos os investigadores, pero sin intentar un estudio de los materiales reunidos, labor que consideramos un tanto atrevida porque el inventario está sin acabar, declaraba Alfredo. En 1977 publica na revista de Dialectología y Tradiciones Populares o artigo Un nuevo vocabulario de la jerga de los canteros pontevedreses, no que recolle os do traballo anterior, ademais dos recompilados por Casimiro Ferro en Codeseda, a Estrada, e por propio Alfredo en Forcarei, ambos recollidas en realizadas en 1946, os que llengade os publicados por outros autores. E Alfredo tiña moito do padre Sarmiento, moi parecido. De feito, Alfredo naceu na seca, viviu na seca, e o padre Sarmiento, como ben dixo, se dixo antes, dixo Carlos, viviu un pouco máis arriba, 200 e pico de anos que os separaban, pero podemos considerarlos casi vecinos. O padre Sarmiento, sabemos que nas dúas viaxes que fixo a Galicia percorreu moitos povos, tivo contacto directo coas xentes para recoller topónimos, para recoller nomes de plantas, para animais, de todo. Escrito que confieso que soy un pregontón insufrible, decía o padre Sarmiento, e, por exemplo, sobre a carqueixa, e que lle preguntou aos pastores ou caramucheiros no Monte do Seixo. E tamén di que dixeron os paisanos o que ven a demostrar que tiña un contacto directo e unha facilidade de tirar do fío como tiña don Alfredo. E o padre Sarmiento non lle pasou desapercibido tampouco, principalmente nun tema que precisaba da colaboración da xente do povo, unhas notas que Alfredo considera hijas de un directo conocimiento de la cultura gallega, bien vivencias de su niñez, da niñez do padre Sarmiento, bien fruto de sus preguntas a los campesinos, a las gentes del pueblo, en sus tres estancias pontevedresas. Son as recollidas polo frade Vieito, baixo título Costumbres, etiquetas, ceremonias, juegos, observaciones, supersticiones y vulgaridades que se practican en diferentes partes de España. Refranes, frases, dichos y hechos que hoy se aplican a otros y de lo que hay alguna noticia en autores antiguos. Escrito en 1930 y publicó don Alfredo en Cuadernos de Estudios Gallegos en 1972, destacando o interese do padre Sarmiento, que o padre Sarmiento tiña por todo o que rodeaba o mundo infantil e o popular, así como o valor que lle concedía aos costumes, ás lendas, ás tradicións e aos xogos dos rapaces. Deixo para o final os seus escritos sobre a Virxe Peregrina e o seu culto. No catálogo da exposición sobre a iconografía mariana celebrado no museo en 1959, escribe sobre os seus antecedentes e os seus paralelos no apartado que se dedica a Peregrina. En 1960 publica un artigo no folleto Programa das Festas de Pontevedra e outro sobre a devoción a Virxe Peregrina na provincia da Coruña, no xornal compostelán El Correo Gallego. Ese mesmo ano, o tomo 11 da revista do Museo de Pontevedra acolle o denso traballo Origen e extensión del culto a la Virgen Peregrina, no que relaciona os seus santuarios en Galicia e outros de fora,
artigo que será reproducido con alguna modificación o engadido no folleto da exposición organizada por o Instituto Padre Sarmiento de Estudios Gallegos en Santiago co gallo do Ano Santo de 1971, publicando tamén o día da súa festa, o 8 de agosto dese mesmo ano, no Diario de Pontevedra o artigo Un novo tipo iconográfico da Virgen Peregrina. Traballos todos estes, os de Alfredo, que a min me foron de gran valor, de gran axuda, para a redacción do artigo Oculto a Virxe Peregrina en Galicia, incluído no libro que comentou antes Carlos, no catálogo na exposición a Virxe Peregrina, iconografía e culto, publicado polo museo con motivo da exposición organizada no 2004. Como podemos ver, o culto a Virxe Peregrina é xunto con outros un tema preferente nas publicacións de Alfredo, o que nos leva a pensar que tivese por él unha fonda devoción. E aquí, unha opinión miña, como simple curiosidade, teño que apuntar que nun traballo que fixen, que permanece inédito, que fixen a finais do século pasado, sobre as xoias ofrecidas a Virxe Peregrina ao seu santuario pontevedrés, atopeime cunha medalla de colgar de concelleiro de Pontevedra. Tal vez sexa unha pura casualidade, o seu fillo Carlos poderá nos dicir se esa medalla era a de Alfredo ou de outro concelleiro de Pontevedra que lle ofreceu a Virxe Peregrina. Nada máis, deixo outros temas para os que poidan, uns que falen con posterioridade. Moitas grazas pola súa atención e nada máis.